Neste concurso, bueno, pois a parte miña, está o xerente do Consello Regulador, que é Óscar. Este ano contamos con Salomé Beiroa, que participa todos os anos no que as catas de queixos de Galicia, para dicir os mellores queixos de Galicia, é unha cociñeira de Arzúa, que ademais María Pampín. Eu creo que sempre van ano tras ano apostando por mesturar o queixo, que é o ingrediente principal. O xurado, bueno, pues temos unha serie de pautas a hora de seguir, que si sabores, aromas, como se deixa sentir no pincho, que é fundamental o que é o queixo. Sempre decimos que, bueno, que aposten e que se note ben o queixo, non? Que tamén é unha das fórmulas para nós ao final decidir. Tamén a originalidade, por suposto, eso tamén o valoramos moitísimo. Pois son uns chipiros recheos de queixo con unha salsa. E puxémoslle, bueno, antes un cachiño un pouquiño de arroz ali ao lado para acompañar. Unha tapa de nido de queixo de crema de queixo de Arzúa con virutas de xamón. Brocheta tres gustos. Leva pulpo, piña, queixo de Arzúa e patata cocida. Por encima leva o queixo e pois un poquinho de mel. Cazando queixos. Sí. Reixós elaborados a base de queixo en lugar de grasa e a filloa rechea de queixo. A ver, xa que é a festa do queixo, que menos cada darlle honor. Os ratos tiran o queixo e os nosos disfraces, pois os gatos van detrás dos ratos. Decir de que un ano máis, pois sobo moitísimo nivel, que o que é o sector hostalero de Arzúa cada vez se implica máis neste proxecto. Hai unha sana rivalidade tamén entre eles, non, de ofrecer o máximo posible cada ano, e como sempre moitísima igualdade, moi difícil o de decidir. Ao final, bueno, pois por unha marxe moi estreitiña tamén de puntos, bueno, pois gañou a pizzería O Rueiro. Bueno, era unha asignatura pendiente para min, porque sempre quedaba de segundo de terceira, porque moita xente pensa que eu gañei o premio moitas veces e é mentira, o primeiro ano que quedei de primeira. Eu creo que a innovación fixo andar a cociña tamén para adiante. O que pasa que eu non creo na cociña globalizada como algún grande cociñeiro. Eu son máis dos cociñeiros vascos, que si avanzan na cociña moitísimo cos seus produtos, e eu defendo o mismo a nosa cociña, pero cos nosos produtos, ademais que sigue sendo unha cociña moi reconocida mundialmente. É unha actividade que está abarcando cada vez máis público, que ten interés na xente. Eu queixo moitísimo. E a mí sempre me din, a ti gusta o queixo? A mí encántame demasiado o queixo, non? A mí gustame todo tipo de queixo, e o Arzúa especialmente polo ben que casa precisamente con todo tipo de produtos, e así o vimos na cata deste ano. Xa é de interese turístico galego dende xa fai bastantes anos, co cal eu creo que habría que dar ese paso a convertilo de interese nacional xa para o propio pobo de Arzúa, para a denominación, que sería importantísima, e que sexamos xa canto antes mellor de interese turístico nacional. Además soa moi ben, sabes?